é desfrutar dos produtos e dos serviços do nosso comércio, das cores do nosso mercado. Um governo que aposta por uma forma respeituoso por todos é que cuida da sua saúde. Estamos superando este gran desafío juntos, COVID-19, apostando polo comercio local. Démonos conta de que teñamos toda a nosa vida, as nosas cafeterías, librerías, tendas de móviles, tiendas, froiterías, todo no noso mercado. Somos testemunhas de que disponemos dun comercio variado e dinámico, onde atoparás dende a túa panadería de sempre ata a pequena artesanía que anda na cabeceira. A confianza no comercio local como mellor pode aconsellar nunca se perdeu. O noso comercio, seguro, cómodo e de calidade, dá resposta ás túas necesidades. Ven e merca no comercio local de Ares, porque en Ares temos todo.
En Ames demostramos que somos quen de superar retos, grazas a ti, que apostas polo ti, polo que tes ao ti. En Ames demostramos que somos quen de superar retos, grazas a ti, que apostas polo teu, polo que tes ao teu carón. Sabes que tes moito por descubrir dentro do teu concello, camiñando polas nosas rúas, contemplando o noso traballo e desfrutando dos produtos e dos servizos do noso comercio, das cores do noso mercado. Un concello que aposta polas zonas verdes, respectuoso co entorno e que coida da súa xente. Estamos superando este gran desafío xuntos e xuntas, cóbado con cóbado, apostando polo comercio local. Démonos conta de que tiñamos todo á nosa beira, as nosas cafeterías, librerías, tendas de moda, decoración,
froiterías, todo ao noso alcance. Somos testemunhas de que aquí dispoñemos dun comercio forte, variado e dinámico, onde atoparás dende a túa panadaría de sempre ata a peza de artesanía que andas a buscar. A confianza no comercio local, onde mellor poden aconsellarte, nunca se perdeu. O noso comercio, seguro, cómodo e de calidade, dá resposta ás túas necesidades. Ven e merca no comercio local de Ames, porque en Ames témolo todo.
Добре.